Significado e traballo a fondo cos permisos de directorio mediante exemplos. Ben, agora que comprendemos que cada un dos directorios do sistema de ficheiros ten asociado 12 bits para o control de acceso, co obxectivo de garantir a seguridade do obxeto, comprendemos tamén que esos 12 bits de seguridade se representan en formato octal ou tamén en formato ls, e coñecemos como cambiar esa información mediante o comando chmod. Imos pasar a tratar de explicar o significado dos bits en distintos contextos. Nos centramos primeiro no significado dos bits aplicados a directorios e no seguinte screencast nos centraremos no significado dos bits aplicados a ficheiros, que teñen un significado algo distinto. Comezaremos creando un conxunto de directorios e ficheiros para as demostracións. O primeiro exemplo consistirá en comprobar cando se crea un novo directorio o tipo de grupo que se lle asocia. Despois pasaremos nos seguintes exemplos a traballar os distintos bits de seguridade. E por último, unha observación final sobre o tema de que os permisos non son acumulativos. Polo tanto, cando unha entidade quere acceder a un obxecto do sistema de ficheiros, primeiro se determina se esa entidade é o propietario, se non é o propietario, se é un membro do grupo, e se non é un membro do grupo do obxecto, pois se asignaría a calquera outro usuario, e únicamente se aplicarían os permisos da entidade de control de acceso que lle corresponda. Pero non se sumarían permisos, é dicir, que se un usuario o propietario ten permiso de lectura, por exemplo, o grupo ten permiso únicamente de escritura, pois non se suma permiso de lectura con escritura, sino que se lle aplican únicamente ao ser o propietario os permisos do propietario, lectura, por exemplo. Ben, comenzamos entonces creando a estructura de directorios e ficheiros para as demostracións. Iniciamos sesión como usuario 1. Tras iniciar sesión, podemos comprobar que nos atopamos no directorio home do usuario, como indica ademais o signo no prompt do sistema. Neste directorio home do usuario imos crear un directorio novo para as nosas probas, exemplos 1. Pasamos ao directorio recén creado e creamos dentro un par de directorios adicionais. Ademais, dentro do directorio probas 01 recén creado, pois imos crear o directorio probas 01-01. Por último, creamos un ficheiro texto1.txt. Imos observar os cambios. Ben, imos facer unha serie de observacións iniciais. En primeiro lugar, observamos que todos os elementos que hemos creado se han creado con usuario propietario ou usuario actual e o grupo principal do usuario. Ademais, vamos agora a pasar a revisar os elementos que aparecen aquí. O punto representa o directorio actual, que neste caso sería /home /usuario 1 /exemplos 1. O outro directorio, dos puntos, representa o directorio que contén o directorio actual. Por lo tanto, sería /home /usuario 1. Podemos observar nos permisos dese directorio que únicamente o propietario ten permiso de lectura e escritura e atravesar, permisos completos. O grupo non ten ningún permiso, por defecto, tería que ser o propietario que concede os permisos, o administrador, e, ademais, para o resto de usuarios non hai ningún permiso, por lo tanto, en principio non poden acceder aí ni hacer nada.
O resto dos permisos que hai nos cartafoles ou nos directorios que creamos son os permisos que se crean por defecto en función do umask configurado, como ben sabemos. Ben, pois xa teríamos creada a estructura de directorios que precisamos para estes exemplos. Antes de comezar cos exemplos, me gustaría facer unha pequena observación. Se temos, por exemplo, un obxecto do sistema de ficheiros, sea un directorio ou sea un ficheiro, que ten, por exemplo, como aquí, como propietario usuario 1 e como grupo técnicos, e ten os permisos seguintes, pois, se o usuario, por exemplo, usuario 3 intenta acceder a ese obxecto, o sistema o primeiro que fai é comprobar se o usuario 3 é o propietario. Se non é propietario, comproba se pertence ao grupo de técnicos. Se pertence ao grupo de técnicos, que neste caso tería que ter como grupo efectivo o grupo de técnicos, entón aplicaría como permisos os permisos do grupo técnicos, é dicir, aplicaría estes permisos. Para que o usuario 3 sea membro do grupo técnicos, previamente o usuario 3 ten que haber executado o comando grp new grp.técnicos, porque de outro xeito o grupo efectivo sería o grupo principal, que é usuario 3. Así que, en principio, non se aplicarían estos permisos a non ser que se executara o comando, por lo tanto, eso tampouco. E por último, entón, o sistema, se non usuario non é usuario propietario, o usuario non pertence, actualmente non ten como grupo efectivo o grupo que aparece como grupo de obxecto, se aplicaría os permisos para outros. Entón o usuario 3 tería permiso de lectura e atravesar, ou lectura e executar. Nos seguintes exemplos, para simplificar as explicacións, o que imos facer é sempre traballar sobre os permisos para outros, utilizando os cambios para explicar o significado dos permisos. Traballemos sempre sobre estes. Utilizaremos un usuario que non pertence nin é o propietario nin é o grupo. Traballaremos para exemplos estes permisos, pero unha vez comprendido como funciona para os permisos de outros, é aplicar prácticamente as mesmas ideas ao resto dos permisos. O único que hai que ter en conta é que se aplicarán os permisos do que se corresponda para a entidade que está intentando acceder a un obxecto. Primeiro se comproba se é propietaria. Se é propietaria, se aplican estes permisos e ningún outro. Se non é propietaria, entón se aplican, se mira se pertence ao grupo, se o grupo efectivo actual é o grupo do obxecto. Se é o grupo do obxecto, se aplican os permisos do grupo e ningún outro permiso. E se non, se pasarían a aplicar por defecto os permisos de outros. Pasamos agora, tendo creadas a estrutura de directorios e ficheiros para as demostracións, o exemplo número 1. Imos agora co primeiro exemplo. Para isto, antes imos recordar o concepto de EGID e PGID, que quería decir identificador de grupo efectivo e identificador de grupo principal. Cal é a diferencia? Ben, para cada usuario, cada usuario pode pertencer a varios grupos, a un ou varios grupos. En concreto, o usuario que temos aquí agora pertence aos grupos usuario 1, xerentes, adminís e técnicos. Desos grupos hai un que é o grupo principal, que é o grupo por defecto do usuario, o grupo co que o usuario ten cando inicia a sesión. Onde podemos ver cal é o grupo principal? Pois, por exemplo, no ficheiro, imos a observar as últimas liñas do ficheiro, por exemplo,
7 liñas do ficheiro /etc/password, podemos observar aquí que para o usuario 1 o identificador de usuario, e este sería o grupo principal. O identificador de grupo principal, 501. ¿A qué grupo se corresponde esto? Pues podríamos ver as últimas liñas de /etc/group e observar que o grupo principal do usuario é precisamente código 501, se corresponde co grupo co mesmo nome que o usuario. Isto é o comportamento por defecto nos sistemas Linux tipo Red Hat. Ademais, podemos observar despois aquí abaixo que para cada grupo pues aparece a listaxe de usuarios que pertencen a ese grupo. Ben, así que temos que, por defecto, o grupo principal é o grupo o que pertence o usuario por defecto, e sería tamén o grupo efectivo. Pero podemos cambiar o grupo efectivo durante o traballo co sistema. Con que orde podemos cambiar o grupo efectivo? Por exemplo, con new grp. E o usuario 1 executa new grp, por exemplo, técnicos, e agora, se executa o comando groups, aparece na listaxe como primeiro grupo técnicos, mentres que antes aparecía usuario 1. Así que o primeiro grupo que aparece na listaxe é o grupo efectivo. E que quer dicir o grupo efectivo? Pois o grupo que, a efectos prácticos, o que pertence ao usuario cada vez que se realicen comprobacións de seguridade. É dicir, cada vez que este usuario agora intenta acceder a un obxecto do sistema de ficheiros, o sistema, a hora de ter en conta o seu grupo, utilizará únicamente o grupo efectivo do momento. Inicialmente, o grupo efectivo é o grupo principal, pero durante o traballo do usuario pode mudar e pasar a ser outro grupo ao que pertence o usuario. Por exemplo, se o usuario executa o comando new grp. Nese caso, poderá así ter como grupo efectivo o grupo que se utiliza para o control de acceso aos recursos, o grupo técnicos. Ben, esa sería a diferencia entre o grupo principal, que é o grupo inicial cando o usuario inicia a sesión, e o que aparece asociado ao usuario no ficheiro /etc/passwd, e o grupo efectivo. Imos a ver agora isto que ten que ver co tema dos permisos dos directorios. Voltamos a poner como grupo o grupo principal. Agora o grupo efectivo é o grupo principal do usuario. E imos facer unha pequena proba. Imos crear un novo directorio, probas 03, e podemos observar que, en concreto, probas 03 creouse co grupo co propietario usuario 1, o grupo é usuario 1, que é o grupo principal do usuario, e estes permisos. Agora imos a cambiar o grupo efectivo do usuario e crear outro directorio. Ben, cal sería a diferencia agora? Ben, podemos observar para estes dous elementos, probas 3, que para o último elemento cambia o grupo do obxecto creado, e ademais podemos observar que por defecto neste caso o grupo non ten permiso de escritura, únicamente de lectura e atravesar, mentres que cando se crea co grupo principal de usuario ten permiso tamén de escritura. Así que aí temos unha diferencia a ter en conta. Con isto remataríamos o primeiro exemplo.
Ben, agora pasamos ao exemplo número 2. Para este exemplo 2, imos a pasar a consola virtual número 2 e iniciamos sesión como usuario 2. Este usuario, cando tan pronto inicia a sesión, o mete no directorio home. Podemos observar que está en /home /usuario 2. Imos subir un nivel e botar un vistazo que temos aí. Podemos observar que todos os usuarios por defecto teñen un directorio home e ademais os permisos asignados son tal que únicamente o propietario pode facer todo nese directorio. O resto non pode facer nada, entrar no directorio, etc. Por eso, agora intentamos entrar no directorio home do usuario 1 e vemos que non podemos acceder. Ben, o primeiro que imos facer é permitir acceder aos usuarios para estas demostracións. O que facemos é o seguinte: modificamos os permisos, chmod, concedemos a outros usuarios exactamente lectura e atravesar a /home /usuario 1. Voltamos de novo á consola virtual número 2, onde iniciou a sesión usuario 2, e agora podemos observar que efectivamente hai un cambio dos permisos para o directorio do usuario 1. Antes nada, e agora temos lectura e atravesar. Ben, agora xa podemos entrar no directorio do usuario 1. Incluso aí podemos observar o que hai. En concreto nos interesa acceder a exemplos 1. Facemos unha listaxe e aí temos o directorio de exemplos. Agora estamos como usuario 2. O primeiro que imos facer, por exemplo, é intentar crear un directorio. Podemos ver que non temos permisos para crear directorio. Únicamente neste directorio, agora mesmo, que permisos temos? Temos permiso de lectura e atravesar. Ben, pois imos a tratar de explicar o que significa o permiso de lectura en concreto. Para isto, o que imos facer é eliminar o permiso de atravesar. Voltamos á consola virtual número 1. Para o resto dos usuarios únicamente vamos a ter permiso de lectura, non de atravesar, en home usuario 1 exemplos. Voltamos á consola virtual número 2 e agora podemos observar que se executamos ls-la non podemos, en primeiro lugar. Se facemos ls sobre exemplos 1 non podemos executar eso. E se facemos, por exemplo, /home /usuario 1 /exemplos, neste caso sí que temos unha resposta. É dicir, se introducimos a trayectoria completa, podemos observar que hai permiso denegado, permiso denegado, permiso denegado, permiso denegado, pero logo aparece a listaxe dos directorios ficheiro que hai dentro dese directorio. Ben, por que aparece permiso denegado, permiso denegado, permiso denegado? Porque o que denega é a posibilidade de acceder a ver a listaxe de permisos de cada un dos directorios que hai dentro e o ficheiro, pero aínda así podemos ver a listaxe dos elementos que hai. Así que temos aí unha diferencia importante entre os elementos que hai no directorio e os atributos dos elementos que hai no directorio. Isto é así porque para cada obxecto do sistema de ficheiros, sea un directorio ou un ficheiro ou calquer outro elemento, pois se almacenan dúas cousas por separado. Un é a información do inodo
O inodo contén información de atributos, permisos, etc. e os datos. Para o ficheiro mesmo hai un inodo e datos. Entón, se queremos acceder a información do inodo, que serían atributos, etc., temos que tener permiso X. En directorio se chama permiso atravesar. Se queremos acceder aos datos, por decirlo así, que dun ficheiro os datos cales son, pois é a listaxe dos ficheiros. Pois para eso temos que ter permiso R. Nun ficheiro, se queremos acceder aos datos, temos que ter permiso en modo lectura R. Así que a información de permisos de cada un, atributos de cada un dos obxectos que contén un directorio se almacena no inodo, e para poder acceder a esa información temos que ter permiso X. Por eso aquí, como non temos permiso X, dá permiso de negado cando quere listar os atributos dese obxecto, pero sí que permite listar os elementos que hai dentro, porque temos permiso R e podemos acceder os datos que hai no directorio. A esta información sí que podemos, pero a información esta de permiso denegado que intentamos acceder ao inodo non, porque non temos permiso X. Así que esa sería a diferencia principal, o significado principal do atributo R. Outra pregunta que se pode facer é: por que cando fago dentro do directorio exemplos ls-la teño permiso denegado, pero se poño o nome absoluto sí que podo ter a listaxe? Ben, pois deberías pensar en eso. Con isto remataríamos a explicación do exemplo 1, perdón, do exemplo número 2. O permiso R, que o que permite é precisamente únicamente ver os datos do directorio, é dicir, a listaxe de nomes de directorios e ficheiros que contén, pero non os atributos. Podemos poner un último exemplo. Se intento facer un stat /home /usuario1 exemplos 1 para ver os atributos, aparecería que podo acceder os elementos de ese directorio, o inodo dese directorio, pero se intento facer o mesmo para os atributos de un elemento que estea dentro do directorio, aí teño permiso denegado, porque non teño permiso X sobre ese directorio exemplos 1, e polo tanto non podo acceder aos datos do cada un dos elementos que hai dentro. Pero si podo acceder aos datos do inodo do exemplos 1 porque teño permiso de lectura e atravesar no directorio py de exemplos 1. Eso sería todo sobre este exemplo 2. Pasamos ao exemplo número 3. Ben, neste exemplo 3 imos tratar de ilustrar o significado do permiso X, coñecido para os directorios tamén como permiso atravesar. Para isto vamos a preparar o escenario de probas. Estamos agora dentro do directorio exemplos 1, do usuario 1. Temos o seguinte contido e podemos observar que o directorio que contén este directorio exemplos ten permiso lectura e atravesar. Ben, o primeiro que imos facer é cambiar eso. Ademais, o directorio exemplos ten permiso lectura. O propio directorio, como podemos observar. Tamén cambiamos eso. O que imos facer é dar únicamente permiso de atravesar tanto a exemplos para outros, permiso de atravesar, como permiso de atravesar tamén para o directorio py. Ben,
chmod para outros exactamente atravesar no directorio actual. Exemplos son chmod para outros atravesar no directorio pai do actual. Listo. Podemos observar agora que tanto para o directorio actual para outros únicamente hai atravesar como para o directorio pai do actual tamén únicamente ten atravesar. Ben, agora pasamos á consola virtual número 2, onde iniciamos sesión como usuario 2 e imos a barra home e podemos observar que se intentamos acceder a usuario 1 deixa, se facemos un ls non, porque non temos permiso de lectura sobre ese directorio. Se agora intentamos acceder a exemplos 1 deixa, pero se facemos un ls non, porque non temos permiso de lectura sobre ese directorio. Somos o usuario 2 e polo tanto se nos aplican os permisos para outros. Así que atravesar permite únicamente, o permiso atravesar permite en concreto ir pasando de cartafol a cartafol o de directorio en directorio e eso sería todo. Temos outra cuestión máis. Indicábamos no exemplo anterior que o permiso X tamén permite acceder á información do inodo dos elementos que hai dentro do directorio que ten concedido ese permiso. Por lo tanto, eu non podo facer un ls, pero que pasa se fago stat probas 01, que é un directorio que hai dentro deste? En este caso sí que teño permiso para acceder a información de atributos ou de inodo dese elemento, porque teño permiso X, pero non podo, por exemplo, executar, se executo lsla non hai permiso porque non podo abrir o directorio, como pon aí, non teño permiso de lectura. Pero hai unha diferencia de permiso de lectura, que o permiso R, que permite acceder aos datos do directorio, que sería a listase de elementos que hai dentro, e por outra banda hai o permiso X, que o que controla é o acceso á información dos atributos dos elementos que hai dentro dese directorio. Así que, basicamente, temos que o permiso X controla dúas cousas. Poder ir pasando por un directorio, é dicir, se un directorio para un directorio temos permiso X, podemos, por decirlo así, entrar en ese directorio, facer un CD ou pasar por él. Pero ademais, tamén poderíamos acceder aos atributos dos elementos que hai dentro dese directorio. Pero para poder facer eso, temos que saber os nomes dos elementos, porque se non temos permiso de lectura, non podemos facer unha listaxe dos elementos que hai dentro. Teríamos que saber explícitamente os nomes para poder acceder aos seus atributos. Eso sería todo sobre este permiso X. No exemplo número 4 imos a revisar a combinación de permiso R-X. Estamos no directorio barra home barra usuario 1 barra exemplos 1 e podemos observar que o permiso do directorio exemplos para outros usuarios é únicamente atravesar. Por eso agora, se pasamos, como vimos no anterior exemplo, a consola virtual número 2 como usuario 2 e intentamos dentro dese directorio facer un ls, non podemos, porque non temos permiso de lectura. Ben, pasamos de novo a consola virtual número 1 e imos a engadir permiso de lectura para o grupo outros. Outros, engadir lectura para o directorio actual exemplos. Ben, agora podemos observar que terían permiso de lectura e atravesar. Pasamos á consola virtual número 2 e se agora executamos ls-la
xa podemos obter unha listaxe de todos os elementos que hai dentro do directorio e ademais os seus atributos. En concreto, recordemos que o que permite acceder a esta listaxe é o permiso R no directorio. O que permite acceder aos atributos, é dicir, dos elementos que hai dentro do directorio, é o permiso X, que ademais de acceder a esos atributos permite entrar no directorio, pasar por ese directorio. Temos entón únicamente permiso de lectura e atravesar. Por lo tanto, se intentamos agora eliminar algún elemento do directorio, por exemplo, intentamos eliminar texto 1 protegido contra escritura, borrar, sí, permiso denegado. Non teríamos permiso para eliminar. É un directorio, eliminar directorio, remedir, por exemplo, probas 04. Permiso denegado. Non temos permiso de escritura e, polo tanto, non podemos eliminar ese elemento. Ben, imos a ver isto no seguinte exemplo. Pasamos ao exemplo número 5. Ben, estamos no directorio /home /usuario1 /exemplos1 como usuario 1. Facemos unha listaxe e podemos obter o ver que o directorio exemplos ten o permiso lectura e atravesar. O que imos facer agora é comprobar que pasa se únicamente ten permiso de escritura. Ben, para un usuario pasamos a consola virtual número 2 como usuario 2. Non pode facer ls sobre ese directorio, estamos en /home /usuario1 /exemplos1 e non pode facer un ls. Vamos a intentar facer ver os atributos de algún elemento, xa que coñecemos o nome dos que hai dentro deste directorio. Tampouco temos permisos, correcto. Ademais temos outra cuestión. Se facemos cd para subir ao directorio superior, nese directorio non temos posibilidades de listar, pero ademais intentamos acceder de novo a exemplos 1, non podemos, porque agora non temos permiso X, e polo tanto, permiso atravesar, e polo tanto non podemos acceder a ese elemento. Por último, imos a intentar outra cousa, que sería eliminar algo do directorio. Por exemplo, ficheiro de texto, poñendo a trayectoria completa. Permiso denegado. Por qué? Ben, porque agora mesmo, para poder eliminar ese elemento, para poder eliminar o elemento texto1 txt, teríamos que poder chegar, teríamos que poder entrar en home. Sí, podemos, porque temos permiso a atravesar. Deberíamos poder acceder a usuario 1. Sí podemos, porque temos permiso a atravesar. Pero agora deberíamos poder entrar en exemplos 1 e non podemos, porque non temos permiso X. E por eso non podemos atravesar e entrar para eliminar este ficheiro. Por lo tanto, non se pode eliminar, porque faría falta tamén poder atravesar o directorio. No seguinte exemplo vamos a comprobar se isto é así. Ben, agora pasamos ao exemplo número 6. Estamos no directorio /home /usuario1 /exemplos1 como usuario 1
e temos a seguinte configuración de permisos. O directorio exemplos1 ten únicamente o permiso escritura. O cambiamos agora e imos a darlle permiso para outros, permiso W e atravesar. Ben, agora mesmo podemos observar que para o directorio exemplos, para outros ten W atravesar. Ben, agora pasamos á consola virtual número 2. Pasamos a barra home. Temos aí eso. Pasamos agora a usuario 1. Facemos un ls, non temos permiso de listase. Agora facemos un cd exemplos, que antes non podíamos, e sí que podemos acceder, pero se facemos ls non podemos, porque non temos permiso R para listar os elementos. Poderíamos facer un stat barra home barra usuario 1 barra exemplos barra probas 01? Pois sí, porque temos permiso de atravesar e polo tanto podemos acceder aos atributos dos elementos que están dentro de exemplos 1. Por último, podemos eliminar un elemento. Ahora temos permiso de escritura, e o permiso de escritura para directorios o que permite crear elementos e eliminar elementos dese directorio. Polo tanto, en principio, poderíamos. Comprobemos. Eliminar ficheiro usuario 1 exemplos 1 texto1.txt. Desea borrar protegido contra escritura? Parece ser que agora funcionou. Imos á consola virtual número 1 como usuario 1, facemos unha listase e podemos comprobar que xa non está o ficheiro texto1.txt. Polo tanto, como temos permisos de escritura sobre o directorio que contiña o ficheiro, pudimos borrar o ficheiro. É dicir, non temos que ter permisos de escritura sobre o propio ficheiro, senón sobre o directorio que contén o ficheiro. Nese caso, ter permisos de escritura en un directorio concreto permite crear e eliminar obxectos dentro dese directorio. Probamos a crear un obxecto. Pasamos á consola virtual número 2, executamos o comando probas usuario echo usuario 2 home usuario 1 exemplos 1 texto3.txt. Efectivamente, voltamos á consola virtual número 1 para comprobar o resultado. Aí está, creado por usuario 2, grupo usuario 2. Efectivamente, podemos crear elementos. Tamén podemos facer a proba de crear un directorio. Tamén funciona. E se intentamos crear directamente o elemento, estamos dentro do directorio exemplos1 e agora intentamos crear un ficheiro de texto. Tamén funciona. E creamos un directorio. Tamén podemos crear. Pero se intentamos ver os resultados, non. Agora ben, se coñecemos o nome do elemento, facemos un stat texto4.txt e podemos observar os atributos do elemento, coñecendo o nome. O que non podemos é obter unha listase dos elementos que hai dentro do directorio. E por qué? Porque non temos o permiso R sobre ese directorio. Con isto remataríamos este exemplo. Estamos xa no exemplo número 7. Neste exemplo 7 intentaré explicar o significado do permiso setGroupID.
Ben, estamos como usuario 1 no directorio /home /usuario 1 /exemplos 1. Os permisos actualmente asignados ao directorio exemplos aparecen a listaxe. E imos asignar para calquera outro usuario todos os permisos. Ben, agora mesmo calquera outro usuario tería estes permisos. Ben, ademais, imos cambiar para o directorio exemplos o grupo a técnicos. Agora podemos observar que o grupo do directorio exemplos é técnicos e os permisos para calquera outro usuario é lectura, escritura e execución. Ben, pasamos á consola número 2 onde iniciou sesión o usuario 2 que xa está dentro do directorio exemplos 1. Facemos un ls e agora o que imos facer é crear un novo directorio de probas. mkdir usuario 2 set group id 1 para probar. Ben, que observamos? Que cando creamos este novo directorio o grupo asignado ao directorio creado é usuario 2, o mesmo que o propietario. Agora o que imos facer é modificar os permisos no directorio exemplos e activamos o bit de seguridade set group id. Pasamos á consola virtual número 1, chmod, grupo, engadir set group id no directorio exemplo, o sea, o actual punto. Ben, podemos observar agora que efectivamente está activo o bit de set group id. Ben, pasamos á consola virtual número 2 e agora facemos o mesmo que antes. Creamos un directorio como usuario 2, chamémoslle usuario 2-setgroupid número 2. E vamos a observar as diferencias co anterior. Agora podemos observar que o novo elemento que hemos creado ten como grupo asociado técnicos, mentres que antes no primeiro o grupo era o mesmo grupo principal do usuario que creaba o obxecto. Esa é a primeira diferencia. Ademais, tamén podemos observar que para o novo elemento creado, o novo directorio, temos que ten activado tamén o grupo o bit de seguridade set group id. O sea, se conserva a propiedade sobre ese novo directorio creado. Co cal, cada vez que un membro do grupo técnicos ou calquera usuario que teña permisos sobre para crear obxectos dentro do directorio exemplos cree un novo obxecto, ese obxecto por defecto terá como grupo o grupo do directorio e non o grupo principal asociado ao usuario que cree o obxecto. Ademais, se creamos un ficheiro, e observamos o resultado, podemos observar que se produce un resultado análogo. O obxecto recién creado ten como grupo asociado técnicos en lugar de usuario 2. Ademais, calquera membro do grupo técnicos tería permiso de lectura e escritura sobre ese ficheiro. O mesmo pasa para os outros exemplos. Lectura, escritura e atravesar.
Isto sería as características principais de activar el set group ID para directorios. O que fai é que cando se cree é dicir, se temos un directorio que ten activo o bit set group ID, cando calquera usuario que teña permisos para crear obxectos dentro dese directorio cree un obxecto, o grupo do obxecto creado será o mesmo grupo que do directorio e non o grupo principal do usuario que crea o obxecto. Ademais, esa propiedade se propaga, é dicir, o obxecto recén creado tamén terá o directorio, terá activo o seu o bit set group ID. Eso sería todo as ideas principais sobre set group ID. Pasamos ao último exemplo, exemplo 8. Traballo co sticky bit. Neste último exemplo 8 explicaré o significado do permiso sticky bit, que únicamente ten aplicación para os directorios. Para os ficheiros actualmente non ten aplicación ninguna. Iniciamos sesión como usuario 1, estamos no directorio de exemplos /home/usuario1/exemplos1. Temos a seguinte distribución de permisos. Temos que o propietario do directorio exemplos é usuario 1, o grupo é técnicos e ademais temos configurado o set group ID para ese directorio. O sticky bit non está configurado. Podemos observar que únicamente aparece unha X. Ben, agora temos que usuario 2 no exemplo anterior creou, por exemplo, estos obxectos que teñen como grupo, neste caso e en este, técnicos, e teñen o permiso lectura, escritura e execución, atravesar. Por lo tanto, calquera usuario do grupo técnicos podería entrar nese elemento e crear obxectos dentro. Ademais, calquera como o grupo do directorio exemplos e técnicos e teñen permiso de lectura e escritura, calquera técnico pode eliminar estes elementos que hai dentro. Ben, imos a comprobar eso. Iniciamos sesión na consola virtual número 3 como usuario 3. Imos a /home e podemos observar que o usuario 1 ten permiso a atravesar, por lo tanto poderemos entrar no directorio do usuario 1. Se intentamos facer un ls non podemos porque non temos permiso de lectura R. Pero se sabemos que dentro hai un directorio exemplos 1 e temos os permisos aceitados, podemos entrar dentro del. Agora facemos un ls e podemos ver o que hai dentro. Ben, agora, se o usuario 3 quere borrar un elemento do directorio, se o usuario 3 se decide, posto que é membro do grupo técnicos, que ten permiso de lectura e escritura sobre este directorio exemplos, podería eliminar calquera dos elementos que hai dentro ou crear novos elementos. Ben, vamos a comprobar que é así. Por exemplo, imos eliminar o ficheiro usuario2.txt. Ben, observamos que efectivamente puido borrar o ficheiro usuario2.txt. Obviamente, para poder borrar ese ficheiro é porque pertence ao grupo técnicos. Tamén podemos facer outra observación. Se vemos os grupos asociados a este usuario, podemos comprobar que o seu grupo principal e o grupo efectivo é usuario 3. O seu grupo efectivo é usuario 3. Pero tamén pertence a técnicos. Non foi necesario cambiar de grupo a outro grupo efectivo para borrar o ficheiro. Non foi necesario executar new group técnicos para poder pertencer ao grupo técnicos e así poder borrar o ficheiro que hai dentro do directorio exemplos. Ben,
Agora, o mellor este comportamento non é desexable, é dicir, o mellor o desexable sería que solamente pudieran borrar os obxetos que hai dentro de exemplos os usuarios que crean ese obxeto ou o usuario propietario do directorio, para poner un pouco de orden e que non se produza que calquera usuario que sea membro do técnicos poda borrar calquera cousa que haya dentro do directorio, sino que sea o propio propietario do obxeto o que poda borrar ese obxeto ou o propietario do directorio. Eso se consigue co bit de sticky. Vamos a comprobar. Pasamos á consola virtual número 1 e cambiamos os permisos para darlle a outros o sticky. Agora podemos observar que o directorio exemplos, o directorio actual, ten activado o bit de sticky. Ben, pasamos á consola virtual número 3. Estamos como usuario 3 e o usuario 3 é membro de técnicos. Antes puido borrar o obxeto cuxo propietario era usuario 2, pero que pasa agora se intentamos borrar, por exemplo, este elemento, este directorio? Este directorio pertence a usuario 2. Ademais está dentro de un directorio para que o grupo técnicos ten permiso de lectura e escritura. Por lo tanto, calquera membro do grupo técnicos podería eliminar calquera obxeto que hai dentro do directorio ou crear novos obxetos. Pero temos activado o bit de sticky, o cal quere decir que únicamente poderán eliminar elementos do directorio o propietario do obxeto en concreto, é dicir, isto únicamente o podería borrar usuario 1, este elemento únicamente o podería borrar usuario 2 e, ademais, o propietario do directorio. Por lo tanto, agora xa incluso un membro de técnicos non pode borrar esos elementos. Vimos a comprobar se eso é así. Eliminar directorio, usuario 2.setGroupID 2. Operación non permitida polo tema do sticky bit. Para verificar que, bueno, antes de verificar, vamos a comprobar se podemos borrar, por exemplo, tamén remove texto4.txt. Operación non permitida. Se agora voltamos á consola virtual número 1 e revertimos o cambio do sticky bit, é dicir, a outros quitamos o sticky bit en exemplos, xa non ten sticky, se intentamos facer o mesmo, eliminar directorio usuario 2.sgid 2. Agora sí que elimina o elemento. Podemos observar que sin o sticky bit xa non estarían protegidos esos elementos, serían eliminados. Así que o sticky bit precisamente pode ser moi útil para cando temos un directorio onde unha serie de usuarios poden crear obxetos, pero queremos garantir que esos obxetos, unha vez creados, solamente podan ser eliminados polo usuario que creou o obxeto ou o propietario do directorio. Eso sería todo sobre o sticky bit. Ben, por último, a observación final. Os permisos non son acumulativos, o cal quere decir que, se por exemplo temos para un obxeto o permiso R para o propietario W para o grupo do obxeto e, por exemplo, X para o resto, e está intentando acceder a ese obxeto o propietario, entón os permisos que tería o propietario sería únicamente lectura, non se acumulan os permisos, é dicir, o propietario non collería o permiso que ten como propietario e como, por exemplo, se tamén pertenece ao grupo, pois collería tamén o permiso do grupo e como sería calquera outro collería atravesar ou executar. Non.
sino que únicamente se lle aplican os permisos que lle corresponden como a entidade concreta que accede a ese ficheiro. Análogamente para o resto das posibilidades, que sea un membro do grupo ou que sea calquera outro usuario, non se suman permisos. Eso sería todo. Moitas grazas pola túa atención.